Veciños de Frións reclaman contar cun paso de peóns na CP 7301. Mandaron a petición acompañada de firmas á Deputación da Coruña, titular da estrada, pero non obtiveron resposta. Tras dun ano que veciños e veciñas da zona de Frións, en Ribeira, presentaron unha petición á Deputación da Coruña para incrementar a seguridade viaria da CP 7301, o seu paso preto do IES Leliadoura e do CEIP Frións, coa dotación dun paso de peóns. Un dos afectados lamenta que non tiveron resposta do ente provincial, titular da vía. Debido, primeiro, a que aquí hai varios colexios, hai o parque que temos aí ao lado, entón, vamos, a maioría da xente aquí, o que hai son os rapaces pa escola e a xente toda maior, entón, claro, só hai un paso de peóns abaixo, vamos, non ten tampouco aceras para pasar. O único que estuve falando xa co personal de carreteras de aquí, da Diputación, e díxome que o único sitio que vía enviable pois sería aquí. Temos dúas aceras, vamos, aos dous lados da carretera. Entón, pois nada, buscamos firmas, isto xa se mandou, xa é a segunda vez que o mandamos tanto ao Xuntamento como á Diputación. E non teñen ningunha resposta. Ojo sinala que se trata dunha zona cunha alta sinistralidade, xa que os vehículos pasan máis rápido que a velocidade marcada pola vía. A xente pasa moi rápido, e como mínimo pois ter un paso de peóns para cruzar, pois que é o normal. A xente ten que ir para a escola, ten que cruzar e non hai outro sitio. A veciñanza enviou dúas veces a petición, unha a través do Concello de Ribeira, acompañada tamén de firmas, e agardan ter pronto unha resposta. Non temos resposta, o Xuntamento dinos que é unha carretera pois da Diputación, e a Diputación pois non contesta. Están esperando pois a que haga unha desgracia calquera día destos, que esperemos que non, pero aquí coches, esta non é unha hora punta, están pasando nas horas puntas aquí, é imposible cruzar. En as horas punta de entrada e saída do instituto e do colexio hai unha gran afluencia de coches e de persoas. Xa nos puxemos en contacto tamén co director da escola, desta daqui, e el dinos que tamén se apresentou documentación, só dou por imposible, porque non sabemos por qué, non sabemos por que motivo. Aquí non hai forma de que poñan un paso de peóns. Estamos Isto, vamos, non sei que máis vamos a poder facer. O único, pois, é esperar a que pase calquer cousa e denuncialos. Si que tivo contacto cunha persoa do Departamento de Obras da Deputación que lle trasladou que o ente provincial non recibira ningún requirimento. Díxome, tanto do primeiro que estuve comentándolle con ele, enseñándolle a documentación, que non tiñan constancia de que chegara nada. Eu teño aquí pois, a documentación toda que se mandou, que está sellada, que está, vamos, mandouselle polo Ayuntamento, e tamén se lle mandou a un correo da Diputación, é dicir, que non sei como non lle chegan aos documentos á Diputación, non sei. Apunta que non cesarán no seu intento por transmitir esta petición á Deputación da Coruña, aínda que sexa explorando outras vías. Aquí a xente, a maioría, é xente xa xubilada, xente maior, que incluso, claro, para cruzar, o sea, imagínate, para cruzar esta xente, e os rapaces que van para a escola, porque aquí non é só este instituto, é tamén que hai varios colexios aí, o Ballón e o outro. Entón, pois claro, estamos a esperar, polo menos pois que contesten, porque así aquí non se recibe nin contesta ni nada. Paso de peóns que define de indispensable, xa que nesta estrada só hai un e está preto do CEIP de Frións.